Y si el teatro de rúa es un clásico de las fiestas, el jueves se inaugura una de las novedades. Galega polos cinco sentidos quere precisamente, como vos decía, contribuír dende a tradición, mais tamén a innovación, a magnificar, a engrandecer estas que son as festas de todos os ourensáns. Se pensou e se diseñou, ademais sempre baixo un espírito festivo, tamén cun espírito en certa medida reivindicativo en prol da cultura galega que coidábamos estaba algo desatendida dende hai anos nas festas. De Homens, Berrogüetto, Susana Seivane, Cándido Pazó, Kiko Cadaval son algunos de los nombres que desde el jueves hasta el domingo se pasarán por la carpa que estará en la Praza Bispo Cesáreo. Habrá infinidad de obradoiros para todas las edades y el que lo desee hasta puede participar en el concurso de empanadas. As empanadas ganadoras levarán 300 euros, máis o resultado dunha pusa que se vai a celebrar. É dicir, calquer restaurante que se queira facer para ese día coa mellor empanada de Ourense terá que pujar pola empanada.